puntualizar en que o Camiño de Santiago pasa por Ourense, a Vía da Prata pasa por Ourense, e Ourense non sería o mesmo se non pasara a Vía da Prata por aquí. Por que? Porque por esta vía pasan peregrinos e peregrinas chegados de todas as partes do mundo, non? A conhecer as nosas tradicións, a nosa gastronomía, as nosas xentes. Si alguna vez tuvestes o placer de falar con alguno o alguna delas, xa sexa en chinés, en alemán ou o idioma que mellor se use, descubriredes que teñen unha maneira propia de pensar,